O conflicto entre as agrupacións de mariscadoras de AP e a flote en Vilaxoán preto de chegar ao final. Os traballadores de a flote séntense prexudicados polo movimento das varas que marcan os límites entre as zonas de explotación e piden a dimisión de 2 directivos da outra agrupación. Que tal, saudos? A presidenta de AP agarda que as 2 persoas sinaladas cesen dos seus cargos na dirección. En menos dun minuto ampliamos, agora titulares. A praia de Vilaxoán estará en perfectas condicións este verán. O Concello de Vilagarcía, Costas e as mariscadoras programaron os traballos para recuperar a área desprazada. O alcalde de Ribadumia ofrecelle ao socialista Pepe Lede entrar no goberno local. O rexedor independente proponlle ao seu compañeiro de tripartito entrar como tenente de alcalde, malia ter maioría absoluta. Javier Tourís de Vilanova e Paz Lago de Sanxenxo serán os deputados provinciais do Partido Popular por Cambados. Sustitúen no posto a Luis Aragunde e Salomé Peña. A conselleira de Infraestructuras visita as obras do colector e do tanque de tormentas en Rianxo. A actuación conta cun orzamento de 14 millóns de euros. A previsión de novos recortes no profesorado para o curso que ven leva os pais do colexio de Santa Baia de Boiro a mobilizarse. Teñen convocada para mañá unha protesta ás portas do centro. Viamos ao comezo deste informativo. Conflicto entre as agrupacións de mariscadores AP e a flote en Vilaxoán preto de chegar ao final. Os traballadores de a flote séntense prexudicados polo momento das varas que marcan os límites entre as zonas de explotación e piden a dimisión de 2 directivos da outra agrupación. A presidenta de AP agarda que as 2 persoas sinaladas cesen dos seus cargos na dirección. As agrupacións de marisqueo de Vilaxoán entraron en conflito cando a agrupación de a flote decatouse de que as varas que separaban as zonas de explotación estaban fora dos seus límites. Os mariscadores a flote sentíronse prexudicados e denunciaron esta situación. Bueno, pois nada, que apareceron as varas que non estaban colocadas nun sitio que nos perjudicou a nós, non? Que nos tomaron unha playa para elas. Aproximadamente calculamos sobre uns 2.000 metros cuadrados, pero bueno, non sabemos fijo. Evidentemente estamos moi perjudicados porque nos falta todo o marisco desa zona. Claro, non podemos calcular canto é, pero a verdade é que estamos moi perjudicados por ese tema. A presidenta da agrupación de AP asegura que dende a directiva acordarán cambiar as varas, pero non poñer unhas novas. Cuando tuvimos la primera reunión de la directiva para decidir lo de reponer las varas, en ningún momento se habló de poner esas varas que no estaban anteriormente, sino siempre en los sitios donde ya anteriormente había varas, que es lo que siempre se hizo. Dende a agrupación de a flote piden a dimisión de 2 directivos da outra agrupación aos que sinalan como culpables. En principio hai máis de 2 persoas, creemos, pero 2 forman parte da directiva. Entonces o primeiro é que nós non podemos tolerar que esas persoas formen parte de ningunha directiva, por eso exiximos a súa dimisión. Entonces estamos ahora a expensas de que nos comuniquen se dimiten ou non, e se non, pois tendremos que tomar vía xudicial ou que sea necesario, claro. Lourdes Corbo apoia a decisión da agrupación de a flote e espera que os 2 sinalados cesen dos seus postos de dirección. Bueno, la postura mía es que lo digan en la Xunta Xeral, que fue donde se pidió y además lo pidieron los de a flote, no fuimos nosotros los que lo pedimos, entonces considero que lo tienen que hacer en la Xunta Xeral. De palabra allí dijeron que dimitían, pero no se hará efectivo hasta que se presente su dimisión formal por escrito. David Nogueira agarda que os directivos de AP presenten a súa dimisión e así poder chegar a un acordo ca outra formación. Pois seguimos en Vilaxoán porque a praia do Preguntoiro estará en perfectas condicións este verán. O Concello de Vilagarcía, Costas e as mariscadoras programaron os traballos para recuperar a área desprazada. As traballadoras trasladarán o marisco a outra zona e a continuación Costas vai rexenerar o areal. A praia do Preguntoiro de Vilaxoán presenta un estado moi deficiente. As correntes e as choivas do inverno deixaron á vista tubaxes e pedras. Tras inspeccionar o areal, os técnicos de Costas determinaron que a area non se perdera, senón que se desprazara cara á lámina que queda somerxida coa preamar. Como solución, propuxeron devolver os áridos de novo á zona seca da praia. Para levar esta actuación a cabo, ao tratarse dunha zona de explotación de marisco, é necesaria a coordinación entre Costas, as mariscadoras e o Concello de Vilagarcía. Habrá 3 semanas ou así, que Costas nos plantexou esta solución. Digamos que era a única alternativa que había ahora para poder ter adecentada a praia para este propio verán. Realmente non é moita que se moveu, é dicir, vamos a tapar as tubaxes esas e máis ese cemento que se quedou á vista ahora, esas arquetas, xusto onde sale o regato ese que ven polo Freixo, se percibe, vas ali agora cada marea baixa, ves que hai como un lombo de area que antes non había, traer con as máquinas esa area para arriba.
As mariscadoras xa están a traballar para trasladar o marisco da praia do Preguntoiro a outro areal da súa zona de explotación. Ya empezamos a quitar semilla de allí, bueno, semilla, lo que había, pero lo que más había era cría. Tamaño comercial había menos, pero bueno, también había. Y fuimos hace 15 días y a ver si podemos ir algún día más en estas próximas mareas, o a ver si podemos ir algún día, si no, pues intentaremos hacerlo de alguna forma para que a principios de julio pues puedan mover la arena. Dende o Concello aseguran que con estas actuacións a praia volverá a ter un bo estado e que estudarán a maneira de arranxar as problemáticas do areal para os vindeiros anos. Para os outros, pois, habrá que buscar, estudiar xa máis polo detalle os técnicos correspondientes, ingenieros e demais. Non vai estar fácil porque, ao final, temos que ser realistas, as características das nosas praias son as que son, e as mareas traballan como traballan. Entonces, bueno, é posible para vindeiros anos saber como podemos facer un arranxo máis definitivo. Unha vez as mariscadoras retiren o marisco, procederíase a mover a area. Segundo Lino Mouriño, as actuacións estarían rematadas nun máximo de 3 días. E máis actualidade, o equipo de estafas telemáticas da Garda Civil de Noia detivo a un veciño de Santiago como presunto autor dun delito de estafa. A investigación iniciouse a raíz dunha denuncia presentada por un particular en Boiro pola compra dunhas lamias nun coñecido portal de compraventa online. Despois de realizarlle o ingreso duns 1.100 euros, cantidade acordada por ambas partes, a mercadoría nunca chegou a entregarse. A Garda Civil investigou os feitos e, despois de realizar as xestións oportunas, logrou a identificación do presunto estafador, un vello coñecido das forzas e corpos de seguridade do Estado por diversos feitos semellantes. Foi xa detido e posto a disposición do xulgado de primeira instancia e instrucción número 1 de Ribeira. En outra orde de cousas, a Garda Civil tamén investiga un conductor por un presunto delito contra a seguridade viaria. Os feitos tiveron lugar nos accesos ao Peirao de Ribeira cando os axentes se atopaban facendo un control de mercadorías. Ali comprobaron que o individuo carecía de permiso de condución por perda da súa vixencia ao serenlle retirados todos os puntos. Ante esta situación, os axentes iniciaron unha investigación poñendo o conductor á disposición do xulgado de instrucción número 1 de Ribeira. O alcalde de Ribadumia téndelle a man o Partido Socialista. A boa sintonía nos 4 anos de tripartito entre os edís independentes e o concelleiro socialista levou a David Castro a ofrecer a tenencia da alcaldía a Pepe Lede, unha alianza que de entrada non sería necesaria, xa que o equipo de Castro conseguiu a maioría absoluta e podería gobernar cómodamente sen o apoio de Pepe Lede. Con este xesto, os independentes por Ribadumia queren poñer en valor as sinerxías de traballo que se estableceron co socialista durante o anterior mandato. Agora, a constitución formal da Xunta de Goberno está pendente da decisión que tome o socialista e tamén a súa formación política. Polo demais, Pilar Martínez será a responsable da Concellería de Economía e Facenda e da nova de Relacións Institucionais, Transparencia e Turismo. Deportes e Xuventude recaerá en Juan Carlos Esperón, mentres que María del Mar Rey será responsable de Educación, Cultura e Patrimonio. Mar Moimenta estará a fronte dos departamentos de Eventos e Participación Cidadá e Obras, Servizos e Urbanismo. Miguel Castro encargarase de Medio Ambiente e Parques e Beatriz Martínez de Promoción Económica, Agricultura, Comercio e Emprego. Finalmente, Sofía Núñez vai asumir a Concellería de Servizos Sociais, Terceira Idade e Sanidade. Todas as áreas estarán coordinadas polo alcalde David Castro. Iso en Ribadumia, pero tamén coñecemos cal será o reparto das áreas de goberno no Concello de Sanxenxo. O alcalde Telmo Martín dividiu o seu equipo en 9 concellerías. María Deza encargarase da planificación territorial e infraestructuras, ademais de ser a voceira do goberno e a primeira tenente de alcalde. Flavia Besada asume urbanismo, Óscar Vilar ponse á fronte de obras e servizos e Daniela Rosa asume servizos sociais, deporte e xuventude. A área de economía e persoal vai recaer en Marcos Guisasola, cuarto tenente de alcalde, mentres que Seguridade Cidadá será para Jaime Leiro. Paula Martínez estará á fronte de Facenda. Pola súa banda, Juan Deza e Paz Lago manteñen as concellerías de Medio Ambiente e Educación e Cultura, respectivamente, que compatibilizarán cos seus papéis como segundo e terceira tenentes de alcalde. Ademais, Telmo Martín asume directamente a xestión de turismo cun obxectivo din claro, converter a Sanxenxo nun destino turístico durante todo o ano.
Javier Tourís, de Vilanova e Paz Lago de Sanxenxo, serán os deputados do Partido Popular por Cambados. A formación recoñece deste xeito o traballo das dúas agrupacións locais do Salnés que conseguiron a maioría absoluta nos comicios do pasado mes de maio. Unha vez tomen posesión, Tourís e Lago van sustituir a Luís Aragunde e Salomé Peña. O número 2 do PP en Vilanova e a número 3 dos populares de Sanxenxo serán os encargados de representar a comarca do Salnés na corporación da nova Deputación. Así o decidiron os voceiros locais dos concellos que conforman o partido xudicial de Cambados. Moi contento, pero bueno, moi contento polos compañeros tamén de Vilanova, non? Que isto é un fruto do traballo desde o alcalde, de Gonzalo Durán, e todos os concelleiros e o equipo do Partido Popular de Vilanova. Gracias a eses resultados, pois temos o que é o premio de moitas gracias tamén ao PP provincial por acordarse de Vilanova. Deste xeito, a formación recoñece o traballo dos equipos que conseguiron as dúas maiorías absolutas que o PP mantén no Salnés. Unha vez tomen posesión, Tourís e Lago substituirán a Luís Aragunde e Salomé Peña, empezando unha nova etapa de traballo. Nada, eu poñerme a servicio dos concellos do Partido Popular da comarca do Salnés, ver as necesidades que hai, sobre todo, bueno, ver as necesidades de Vilanova de Arousa, non? Creo que temos 2 ou 3 obras históricas da Diputación destes 4 anos que non se fixeron, e, bueno, pois unha das miñas misións vai ser pois reforzar e o que decir pedir esas obras que Vilanova necesita e que a comarca do Salnés necesita, non? Pois irei con toda a humildade do mundo a traballar para a comarca do Salnés, para eso estarei ali. En concreto, o Concello de Vilanova caracterizouse por presentar unha oposición frontal á xestión do bipartito da Deputación de Pontevedra e encabezado por Carmela Silva no anterior mandato. Sin ningún tipo de actitud, sin ningún tipo de... É dicir, vou a facer a política que queremos, vamos ver como aterrizamos, vamos ver sobre a marcha, vamos vendo como se desarrollan os acontecimentos, non? Primeiro nos vamos a entrar na Diputación e depois vamos a ver como afrontamos todos os temas. Sin ningún tipo de problema, non hai problema. No próximo mandato, os populares contarán con 11 deputados na Corporación Provincial. Ademais dos 2 deputados de Cambados, o PP conta con outros 2 do Partido Xudicial de Vigo, 3 no de Pontevedra e 1 nos de Ponteareas, Tui, Lalín e A Estrada. En máis actualidade, a conselleira de Infraestructuras e Mobilidade comprobou esta mañá a marcha dos traballos de construción do colector e do tanque de tormentas que se está a construir en Rianxo. A actuación, que virá a mellorar o sistema de tratamento das augas residuais da vila, complementarase coa ampliación da actual depuradora. Acompañada do alcalde Adolfo Muiños, a conselleira de Infraestructuras e Mobilidade Etel Vázquez supervisou a marcha dos traballos de mellora da rede de saneamento. A actuación cun orzamento dun 6,5 millóns de euros virá a mellorar o actual sistema de canalización das augas residuais, moi deficitario, coa instalación dun novo colector e un tanque de tormentas. A obra completarase a partir de xuño coa ampliación da EDAR, na que a Xunta ten previsto investir outros 7,5 millóns de euros, e que permitirá adecuar a capacidade de tratamento das augas residuais e solucionar de paso a problemática actual da súa carga contaminante. Un novo colector interceptor de case 1,5 km e tamén un tanque de tormentas soterrado que permitirá pois regular o caudal de auga para enviar a propia depuradora de augas residuais. Estamos a falar de actuacións que permitirán resolver os problemas detectados nese plan de saneamento local, como poden ser, por exemplo, as importantes infiltracións na propia rede de colectores que dificulta pois tanto a xestión na rede como na xestión na depuradora, e polo tanto unha actuación importante de colector interceptor e tanque de tormentas cun investimento de 6,5 millóns de euros da Xunta de Galicia que se iniciaron o pasado mes de marzo e que se complementarán con unha actuación tamén moi importante que é a ampliación da propia depuradora de aguas residuais en Rianxo con un investimento de 7,5 millóns de euros. O rexedor rianxeiro destacou a importancia desta actuación, que mellorará un servizo prioritario non só para Rianxo, senón tamén para toda a ría de Arousa. Eu quero agradecer a presenza dela, basicamente porque o arroupe dunha obra demandada, agardada, e polo que ademais acabamos de escoitar, e xa ao longo das comisións que tivemos de traballo, pois unha obra de un importantísimo monte de diñeiro público que se invirte aquí en Rianxo para resolver unhas situacións pois complicadas que tiñamos cada verán e incluso estacionalmente pois tamén nos perxudicaba, non? As dúas actuacións están recollidas no Plan de Saneamento Local da Ría de Arousa, no que se levan investidos máis de 56 millóns de euros en distintas obras, como son as desenvolvidas xa en Ribadumia, O Grove, Boiro, Cambados ou Ribeira.
Rematadas as obras de mellora no Colexio Plurilingüe de San Bartolomé de Vilanova de Arousa. Este mediodía o centro recibiu a visita do delegado da Xunta en Pontevedra para comprobar o resultado destas intervencións que incluíron a reposición do peche exterior, a reforma dos aseos e a pavimentación das pistas polideportivas, entre outras actuacións. Uns arranxos que foron posibles grazas a unha achega autonómica de máis de 200.000 euros. A reposición do peche exterior das fiestras, a reforma dos aseos, o cambio de cuberta, a pavimentación das pistas polideportivas e o arranxo do depósito de gasoil. Estas son as melloras que nos últimos anos experimentou o Colexio Plurilingüe San Bartolomé de Vilanova de Arousa. Quero destacar unha vez máis a colaboración do alcalde, de todo o equipo de goberno, coa Consellería a hora de acometer inversións nos colexios do propio Concello. Eu creo que é un Concello, o alcalde, co alcalde a cabeza, que desde logo marca un referente sempre está para botar unha man e para mirar por as inversións nos propios colexios. Eu creo que outros concellos de alrededor deberían de ver un pouco o que se fai no Concello de Vilanova. O delegado territorial da Xunta en Pontevedra visitou hoxe o centro para ver sobre o terreo o resultado destas intervencións. Visita que a directora do colexio aproveitou para trasladarlle novas peticións para seguir mellorando as instalacións. Necesidades ten moitas, sobre todo cando estamos falando de innovación educativa, pero tamén entendemos que hai que priorizar dependendo das necesidades momentáneas. Non podemos olvidar que é un colexio que ten xa 50 anos, entonces, pues durante estes anos se foron acomentando obras de urxencia, como pode ser o cambio da fontanería e demais, e agora quizáis xa podemos pedir outro tipo de cousas que xa non son tan prioritarias, pero que son necesarias igualmente. Na comitiva tamén estivo representado o Concello Vilanovés. Gonzalo Durán destacou o traballo realizado por este centro e gabou o labor do equipo directivo. Este é un exemplo, está mejorando, tamén va bien Bayón e algún outro, pero este é un exemplo claro dun colegio que está marcando unha diferencia. Es distinto y marca una diferencia, y yo creo que eso los padres tienen que estar contentos, orgullosos y con esperanza en el futuro de educación de sus hijos. A estas actuacións a Xunta destinou máis de 220.000 euros que forman parte dos case 885.000 que o Goberno autonómico empregou na mellora dos centros educativos vilanoveses. A previsión de novos recortes no profesorado pro curso que ven leva os pais e nais do Colexio Santa Baia de Boiro a mobilizarse. Teñen convocada para mañá unha protesta ás portas do centro. Pídenlle á Consellería de Educación que non elimine un dos 3 grupos previstos para a primeira de primaria. Un grupo de pais e nais de sexto de infantil do Colexio Santa Baia de Boiro teñen previsto concentrarse mañá mércores ás 9:15 da mañá diante do centro educativo. O motivo da súa protesta, para que contan tamén co apoio do propio colexio e da AMPA, non é outro que reclamarlle á Consellería de Educación que manteña os 3 grupos actuais de primeiro de primaria. Os nosos nenos este ano temporalmente non chegamos ao ratio legal de superar os 25 nenos por aula, e esa é a justificación que queren poñer dende arriba para suprimir o terceiro grupo de primeiro de primaria. Que pasa? Que se non lo sacan despois para recuperalo, que é prácticamente imposible, co cal mermaría nunha falta de calidade de ensino para os nosos nenos. Temos nenos con necesidades especiais, entonces, mantendo os 3 grupos de primaria, estaríamos facilitando a inclusión de todos eses nenos. Unha maior calidade tanto para os nenos normotípicos, para os nenos con necesidades especiais. Outra das súas reclamacións ten que ver coa necesidade do centro de poder contar con 3 prazas de profesor especialista en audición e linguaxe e outras 3 de pedagogía terapéutica, debido a que no colexio cursan estudo ao redor duns 50 nenos con necesidades especiais. Ahora mesmo temos 2 PTs, 2 de pedagogía terapéutica e 2 AL, audición e linguaxe. Unha das plazas de audición e linguaxe o máis probable é que se elimine. Entonces, temos cerca de 50 nenos con necesidades especiais, unhas necesidades que van desde necesidades de, un pouco máis de apoio en aula, en logopedia, a necesidades moito máis acuciantes como audicións e linguaxe, pedagogía, coidados. Os pais, que iniciaron tamén unha recollida de sinaturas, só piden que se lles escoite e se teñan en conta as súas reclamacións, pois polo de agora só tiveron a calada por resposta por parte da Xefatura Territorial da Consellería de Educación.
E 4 estudantes de Ribeira, entre os 43 alumnos de toda Galicia, galardoados cos premios do programa Atrévete, enmarcado no Plan de Emprendemento do Sistema Educativo de Galicia e do Emprende que promove a Consellería de Educación. Trátase de 2 alumnos do CEI Plurilingüe de Frións, Ainhoa Pérez Millares, por un traballo presentado co título de Residencia Machoca, e Sara Dios Martins co Hotel Riacolle. Os outros 2 premiados, alumnos do IES número 1, foron Ana Romano Cameán, cun traballo co nome de Palanca Captasons, e Mauro Vizcaya Rei, que participou no concurso presentando un proxecto baixo o título A Industria do Progresting. O concurso ten como obxectivo fomentar o espírito emprendedor o alumnado de 5º e 6º de primaria e o de 1º e 2º da ESO dos centros sostidos con fondos públicos. Un informe da Intervención Municipal do Concello de Vilagarcía sinala que o servizo de préstamo de bicicletas presenta varias deficiencias. Unha delas, segundo a interventora, é que a empresa xudicataria non ingresa as tarifas debidamente acreditadas. A outra é a defectuosa prestación do servizo Bike, unha situación que permitiría ao Departamento Municipal a obrigar a empresa a emendar os desperfectos. A interventora tamén pide á empresa que dé a explicación sobre o reducido número de bicicletas disponibles, a falta de recollidas no servizo nocturno e a mala situación das estacións. Ademais, advirte de que non emendar estas condicións podería considerarse formulado reparo coa posibilidade de suspender o expediente. 9 familias refuxiadas pasaron polo piso de acollida que xestiona Cruz Vermella en Vilagarcía. O servizo leva 2 anos funcionando despois de que o Concello recibira como unha doazón dunha veciña. Neste período deu acubillo a unhas 30 persoas, a maioría delas menores de idade. O piso ofrece un aloxamento de carácter temporal a refuxiados ou persoas en situación de vulnerabilidade extrema ata que poidan desenvolverse de xeito autónomo. Ademais desta opción, Cruz Vermella encárgase de cubrir as necesidades básicas dos inquilinos do piso e tamén lles dá ferramentas para a súa integración social. A atención individualizada, a alfabetización e tamén a aprendizaxe do castelán axuda para obter a documentación, elaboración dun itinerario de inserción sociolaboral e apoio na busca de vivienda. E saiban tamén que arrancaron en Lousame as obras de mellora de 2 viais no interior da aldea de San Xusto de Toxosoutos. Na actuación vanse investir algo máis de 40.000 euros. O Concello iniciou hai uns días as obras de mellora de 2 viais interiores da aldea de San Xusto de Toxosoutos. Trátase de 2 obras orzamentadas nuns 40.000 euros, cuxos proxectos están incluídas no Plan Único de Concellos, o POSPLUS 2018. Fontes municipais apuntan a que estes traballos forman parte do plan deseñado de cara a mellorar os accesos e os interiores das aldeas en todas as parroquias, xa que están incluídas noutros proxectos máis amplos e que tamén inclúen melloras en Arsellas, Lesende, Escabia ou Aldariz, entre outros. O prazo de execución dos traballos é de 6 meses, aínda que dende o Concello apuntan a que se todo marcha sobre o previsto, estarán rematadas este mesmo verán. Os ladróns entraron esta fin de semana na nave que a Fundación Amigos de Galicia ten en Vilagarcía. Dende a entidade destacan os desperfectos que provocaron nas instalacións, á espera de facer reconto de equipamentos e mercadorías que teñen no local para repartir entre as familias con poucos recursos. É a segunda vez que as instalacións sofren un incidente así. Augas de Galicia executa actuacións de limpeza e conservación nos ríos de San Xusto e no rego de Vilaboa, o seu paso polo Concello de Noia. Estes traballos de mantemento levaránse a cabo nos treitos interurbanos destes 2 ríos, o seu paso polas parroquias de Noia, Barro, Obre e Argalo. O Instituto Fermín Bouzabrei de Vilagarcía oferta para o curso 2019-2020 un novo ciclo superior de formación profesional dual en mecatrónica industrial. No proxecto colaboran varias empresas da contorna e que a formación está pensada para alternar a actividade nunha compañía coa que se faga nun centro educativo. Un total de 24 creadores pertencentes á Asociación de Artistas da Coruña van a expoñer a partir deste venres no Centro Cultural Lustre Rivas de Ribeira, coa colección Encontros. A exposición está incluída na programación do Suño da Cultura e as Artes. A súa inauguración está prevista para as 9 da noite. A mostra permanecerá aberta ao público ata finais de xullo.
Un mozo de 25 anos resultou ferido na cabeza tras caerse dun patinete eléctrico no entorno de Fexdega, en Vila García. Un particular desprazouse ata a sede de emerxencias para dar o aviso e ata o lugar desprazáronse efectivos do Servizo Municipal e do 061. O mozo estaba consciente pero presentaba unha hemorraxia na cabeza e foi trasladado ata o Hospital do Salnés. Botar manda a música para transmitir mensaxes como a integración social e a necesidade de mellorar o mundo. Isto é o que fixeron os alumnos de primeiro de bacharelato do Instituto da Basella, en Vilanova. Esta tarde estrearon o seu musical Ya nadie sale de casa, unha peza que fala de inmigración e de soños. Con estas imaxes imos marchar a publicidade uns minutos. De contado estamos de volta con máis noticias no Pontevedras 10.